a smile from my face. Losing control, yeah, I'm all over the place. Clowns to the left of me, jokers to the right. Here I am, stuck in the middle with you. When you started out with nothing and you found that you're a self-made man. And your friends, they all come crawling, slap you on the back and say, some sense of it all, but I can see it makes no sense at all. Is it cool to go to sleep on the floor? You don't think that I can. Sabedes unha cousa? Creo que foi unha gran idea o de Europa nos billetes. Esa estampación é unha metáfora moi elegante. Non, señor. Penso que habería que decidirse por un símbolo máis cercano. Ei, un momento, iso había que dicilo antes. A princesa Europa é o símbolo máis claro. Outro igual non hai. E a Gioconda? A Gioconda foi descartada axiña. Desculpa, non fuches a aquelas comisións? Non dixen que non fora. Era por ver que opinades. Fundos que non votou por Europa. A min tanto me ten. Pois a min gusta a idea de fondo. A dunha princesa Europa raptada e seducida por Zeus. Que é iso? Un caderniño que tiña por aí con notas sobre a débeda dos países. Perdón, creo que estaba a dicir algo. Que a princesa Europa foi un bo símbolo, que a Gioconda foi descartada ao principio e que a estampación dos billetes é moi elegante. Vou vos dicir algo sobre o mito. Zeus estaba enamorado de Europa, así que decidiu seducila e para iso transformouse nun touro branco, que ala foi. Pim, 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 pim. Que? Pim, pim, pim. Onomatopeas. Entón, un día que Europa recollía flores na praia, viu a Zeus, de touro, e zas. Así, branco e forte como a era, quedou prendada. Despois foron xuntos e el fíxolle sentir algo que ela nunca sentira na vida. Dor. Que dor? E non debería, se todo transcorrese con agarimo, pero Zeus está forzando e doelle. Doelle igual que agora, que somos nós os que provocamos esa dor. Gobernar é a arte de repartir a dor equitativamente. Dame ese caderno. Que estás a facer? Veña, devólvemo. Estou farto de oírte. Dareicho despois, o saír. Como que o saír? Damo agora. Leves unha chea de tempo repetindo nomes de países. Que tes aquí escrito? Grecia, Portugal, España... Nese caderno aparecen as débedas dos países. Entón, gardarei no eu. Por que? Valas manipular? Pois mira, igual sí. A xente é medio masoca. Por certo, vistes a cantidade de incautos que saiu á rúa estes días? Unha cousa increíble, non si? Non se cansan de pedir. Sabes o que non me gusta? Que nós estamos aquí tentando crear unha sociedade mellor e eles culpan as nosas decisións da xeración dos seus propios problemas. Iso é porque non se decatan do que é realmente Europa. Pensan que Europa somos nós, cos nosos consellos, comisións, parlamentos e bancos centrais. E non se decatan de que Europa en realidade son eles. E que se supón que somos nós? Se eles son Europa, nós somos os touros. Entón, seguindo o mito, imos violar Europa. Moi ben, besamos canto é. Esta vez pago eu. A propina ponde a vos.
Así nos chamamos e así somos. O resultado dunha violación, dun cruce antinatura entre un deus galego de levada, travestido en touro e unha pija con ganas de marcha. Europa naceu da dor e por iso a exporta a todo o mundo. Pero Europa tamén pode ser un xogo, no que os participantes se chamen Francia, Alemania, España, Italia e Reino Unido, chamados así para agochar os nomes propios que se ocultan detrás da máis grande estafa xa máis contada, como vulgares ladróns interpretando unha escena de Reservoir Dogs, na que en vez de coñecerse por nomes se coñecen por países. Reservoir Dogs conta a historia duns atracadores que cometen un robo no que as cousas saen mal e os que poden fuxen a un almacén abandonado para botarse as culpas do desastre uns aos outros. Ese almacén é Eurozona, un pequeno anaco de Europa, coa mesma moeda, e onde a democracia, como sistema de toma de decisións, se fai innecesaria. Os atracadores son a élite dirixente, a Unión Europea, o botín a repartir. A política monetaria é o plan que funcionou durante anos, ata que a crise fixo saltar as alarmas. E nós simplemente queremos xogar a cambiar a historia. Por que non? ¡Ah! ¿Qué pasou? ¿Qué pasou? Que fai España aí tirada? Ti que crees? Deronlle de cheo. E Grecia e Portugal. Están en recesión. E Irlanda. Vai polo segundo rescate. Está prácticamente morta. Xa o sabía, xa o sabía. Mire que vos lo dixen. Non mandedes enredando que atrapallada esa da moeda única. Se alguén ten algún problema, que devalúe e punto. Pero non. No continente nunca escoitades a ninguén. Sabes que che digo? Que tedes o que merecedes. Non me quixestes escoitar cando non quixen entrar no euro. E agora mira. Acabaches? Sí, porque se acabaches hai cousas máis importantes que escoitarte a ti dicindo xa o sabía. E España desangrándose. Irlanda e Portugal en recesión. E Grecia, quen o sabe? Vas a axudar ou vas a estar aí rosmando? Pero a ver, como podemos chegar a esta situación? Pois como pensas? Reducción do gasto público, suspensión de dereitos sociais, reducción de ingresos, os intereses da débeda que comen todo o PIB, a soberanía compartida coa troika... Pero que máis queres? Pois iso non foi o único. Os chanchullos coas multinacionais para non reducir emisións contaminantes, o espolio a África, as contas en paraísos fiscais... Que insinúas, Que ademais da burbulla inmobiliaria hai alguén máis detrás de todo isto? Insinuar, Pero non insinuou nada. A ver, por que pensas que quebraron tantos bancos franceses e alemanes? Porque sabían perfectamente que os íamos rescatar con diñeiro público. Os banqueiros que xogaban a ruleta na City de Londres eran os mesmos que sentaban no Consello de Ministros, pero con outra cara. Pero a ver, non dis nada, non me digas que nunca o pensaras, pois xa vai sendo hora de que penses por ti mesmo. De feito, eu non fago outra cousa, non sei que fago aquí. Esperta, home! Cada vez somos máis euroborregos. A ver, eu creo que estás un pouco nervioso. Se cadre mellor que vayamos ao cuarto de baño. Acouga, home, acouga. Estás tranquilo, estou. Estás soando, refresca un pouco a cara, home. Non sei que pinto aquí. Sinto ter que dicilo, pero a min isto do euro xa me pareceu unha mala idea desde o principio. Cando vin que non me facía descaso, debí poñer un referendo unión, dicir. Ata logo, foi bonito meter duro, non aprendo ler. Andades flipados co de Maastricht. Sí, Maastricht. Unha genialidade, pero dei a espallar os seus delitos a toda esa cartela de países que foron entrando na unión, iso foi unha locura. Sabes que dicen dentro do meu partido? Queredes seguir formando parte deste grupo anal? Eu, dende logo, non. Marcho, pero non o fixen. Sabes por qué? Por atrapallar a estrategia electoral. Iso agora xa non ten remedio. Reláxate un pouco. Queres un cigarro? Tabaco francés. Eu só fumo a folla de cabo. Ben, como queiras. Dame un... Deslume. Ben, analicemos a situación polo meu. De acordo. En
Primeiro, transferimos todas as políticas económicas a Bruselas para evitar ser enfadados. E prohibimos aos bancos centrais financiar o seu goberno. Sí. Despois, impusemos a estabilidade orzamentaria, co teito déficit, e todo iso fora de control dos parlamentos. Mesmo algúns obrigamos a cambiar a súa constitución. Entón, chegou. Efectivamente, estamos a ganar cartos as mancheas, e de súpeto, ¡zas!, chega a maldita crise. Empezan aqueles países un tras outro. Pimba, pimba, pimba. Todos nos poñemos un pouco nerviosos. Alemanha ponse histérica, e Ángela comeza a dar ordes de rescate. Que se Grecia, que se Irlanda, que se Portugal. Non foi así. Como que non? Non, escoita. A crise non chegou así de súpeto, e o rescate non é para salvar eses países, é para salvar a banca alemán. Pero o rescate só se fixo efectivo cando eses países o solicitaron. Que dalle, que non foi así. A ver, eses países non pediron o rescate ata que Alemanha quixo, ata que Alemanha lle deixou, cando xa tiñan tratado e ben atado. Ángela sabía que a banca alemán estaba por la tierra, debido aos préstamos feitos tamén con gregos e españoles. Iso pode ter razón. E por que se les impulsou a Unión Monetaria? Para poder pagar entre todos os gastos da súa unificación. A Unión Europea paga as facturas da Unión Alemán. É perfecto. Que filla de... Benvido ao euroscepticismo. Venga, imos ver como está España. Ah! Meu Deus, palmou! Non, está en recesión. Pois nós non podemos facer nada. Xa se pode ir amañando a mesma. Polo que a min respecta, vou facer todo o posible por rescatar a España. Se se afunde, pódeme afectar a min moi negativamente. Os Pirineos xa non son o que era. Pois sai do euro. Pero ti que pensas? Que te vas librar? España recibe millóns de turistas ingleses. Que vas facer con eles? Valos mandar de vacacións a Belfast? Que che sude ele? A ver, podo convencer a Draghi de que rescate a España con condicións diferentes de Grecia e Portugal. Aguanta un segundo. Pois mira, non creo que Christine Lagarde estea por a labor de rescatar a ninguén despois de planear o atraco do século e ter como resultado unha carnicería social. Eu, se fora ela, quedaba na casa. Pero é que ti non te fías nin a túa propia raíña, sodes incríveis. Insolidarios ata para fixar o peso dun kilo de café ou para medir a distancia entre as vosas nacias e a vosa propia insolencia. Pero que se pode esperar dun país que ata 1752 celebrou o Ano Novo o 27 de marzo? Esperar, de min non se espera nada. Eu non penso axudarvos. Ah, pero que faz? Por que me empurras? Vas disparar desta? Que? Unha pistola inglesa? Seguro que non funciona no continente. Dispara, veña! Compártaste como un socialdemócrata. Eu son un Tory, entendes? O meu país xa manipulaba as finanzas mundiais antes de que teu país soubese soletrear a palabra capitalismo. Xa de xogar con iso. Ainda vos ides mancar. A que acaba de falar é Alemania. Para os que esteades intentando seguir o fío da película, é a entrada do señor Rubio, que interpreta Michael Madsen, ese actor guaperas. E se queremos porlle cara a Alemania, enseguida se nos ven a cabeza a Ángela. Si, desde unha posición máis alta. Ben, retomemos a historia. O meu país xa manipulaba as finanzas mundiais antes de que teu país soubese soletrear a palabra capitalismo. Deixá de xogar con iso, ainda vos ides mancar. Home, mira que chegou. Precisamente estábamos a falar de ti. Estábamos dicindo que quedar dentro do euro é un perigo. Así que ou marchamos nós e quedas ti, ou quedas ti e marchamos todos os demais. Ninguén vai ir a ningunes. Xa sabía que te ias por así. Mira, que che dea, eu sí que marcho. Non deas un paso máis. Todo isto está pasando pola tua culpa. Tes algún problema? Queres que cho diga? Mira. Parece un papeliño sin importancia, pero este é o meu problema. Por un lado, ten a cara do euro, e polo outro, a asinatura dun alemán. De que falas? Falo da atrapallada do euro, falo de todos eses países que están afogados polos xuros dos bancos, falo de que todos estamos en mans dos sistemas financieros, pola tua culpa, Leria. Mira, corazón, o prestado hai que devolverlo.
Eses países que diste que gastaron máis do que tiñan viviron anos a conta e agora teñen que pagar. E que é mellor para administrar o seu pagamento que o propio acreedor? Eu vou ser o próximo, Se chego a saber como eras, non apoiaba as túas propostas. Na vida. Mira, Franchu, vas a seguir falando todo o día ou vas a facer algo de verdade? Como dis? É que non moi ben. Se vas a seguir ladrando todo o día, Franchute, ou vas a facer algo de verdade? Veña, que ides comenzar unha guerra ou que? Ainda vai resultar como máis europeísta son eu, sempre falando de débedas. Pero serás elemento, pero serás tío que me estaba convencendo para sair do euro. Calade! E vide comigo. A onde? O meu coche, quero vos ensinar algo. O que? Unha sorpresa. Imos seguir todos do euro, entendido? E non quero discutir máis con vosco. Chamado Super Mario. A que? A Draghi. O presidente do Banco Central Europeo? Sí. Outro banqueiro metido a político. Precisamente por iso. Quero dicir que teño preparada unha sorpresa. Mirade. Desculpa, non deberíamos ter dubidado de ti. Es increíble. Axúdame a sacalo e levar ao almacén. Quero ter unha conversa con ele. Mentres vos, chamada Mario. Ei, Francia, que foi? Escoita, armouse unha boa. Ángel acaba de aparecer con Roy, o exministro español. Ben, e que ten iso de raro? Home, se cadra a ti pareceche normal, pero veo con el amordazado e metido no maleteiro. Despois pediunos a Reino Unido e a min que te chamásemos para que viñeses o antes posible. Oes, estás aí? Que che digo que veu con el no maleteiro e quedou soa con el. A ver, acougade, non estou lonxe, en 5 minutos póñome aí. Agardade por min e, sobre todo, non deixedes que Alemaña faga delas outra vez. Non entendo nada, por que o faz? Xa non pertence a ningún goberno, hai 5 anos que deixei o FMI. Ni siquiera traballo en ningún banco. Agora traballo en Telefónica. Queres un iPhone? Podes conseguir un liberado. Podes conseguir todos os que queiras. Por que a min? Por que non? Non te chega con torturar os gregos. Torturar? Que boa idea, non se me ocorrera, mira ti. Por que non falas con Draghi? Ele é quen decide. Quen diz que decide? Draghi. Escoítame ben, banqueiro de medio pelo. Ninguén lle de Alemania, quen lle teño prestar dinheiro, en que cantidade e con que condicións. Está claro? A ver, que non oi ben. Está. Moi ben. Vamos a ver se aprendiches quen é a que decide aquí. Ti. Como dis? Ti. Moi ben. A ver, tía, imos falar de igual a igual. Ti és a primeira ministra, eu fui ministro. Estamos as dúas nas mesmas historias. Cantas veces compartimos business class? Cantas veces andamos nos mesmos restaurantes? Veña, xa está ben de xoguiños, tía. Cuidado aí con Rolex, que é auténtico. Esta cinta vai me estragar o traxe que é de Prada. Para xa! Mira, dame o mesmo que xa non esteas no FMI. Vou te torturar de todos os xeitos. E non busques explicacións. Que me encanta torturar un banqueiro fracasado como a ti. Creo que en España ainda mantén esa tradición da matanza. O porco sofre moito, non si, coitados animaliños. En Alemania sacrificámonos todos nos matadoiros. Por certo, gustache? Coñece? É a miña composición preferida. Chama
país e que escoita os poucos antes de ser libertarios. Nos poñemos esta música para que non se estresen. Atención, acábase de producir un magnicidio. A presidenta de Alemania, que estaba a torturar unha importante personalidade española, acaba de recibir un disparo. Non sabemos como. Por culpa da tortura, o exministro de Economía español está... máis morto que vivo. E atención, neste intre chega o actual ministro español de Finanzas, desangrando. Estamos agarrando a chegada de Mario Draghi e queremos estar aquí en primeira liña para ver o que vai acontecer entre estes dous grandes políticos. Primeira reacción de Roy. Parece que está vivo. Iso sí, moi magoado. Roy. Atención, Lois está consciente. E parece que lle quere dicir algo Roy, porque acaba de decir Roy. Aguanta, tens que aguantar. Faino por min, faino por España. Roy. A España. Que lle den. Que se funda dunha vez. Roy está un pouquillo resentido con España. Non sabemos a razón. Mírame. España non se vai a fundir. No último trimestre houve indicadores positivos, Empezamos a crecer. Estoume desangrando, non me queixo. Eu sí que estou mal. Teño déficit descontrolado e as cifras do paro saen ata polas orellas. O meu sí que pa botarse a chorar. Estou como un rei no FMI e cólleme branqueando. Atento esta atrapallada que me dan en Bankia e torturame por banqueiro. Si ao final ata nos vai dar pena. O importante é controlar o déficit, como di o FMI. Queres saber algo do FMI? O seu informe sobre Tailandia, o mesmo que da India do 90, de Italia do 2000 e de Ecuador do 83. É o mesmo documento, pero con nomes cambiados. ¡Imbécil! Estás obcecado, Roy. Eu só quero facer as cousas ben, seguir todas as recomendacións dos organismos económicos internacionais e irme asegurando un bo chollo para cando saia do ministerio. Pero aínda non podo. Antes tense que estabilizar o euro. Teño que solucionar o da débeda e os recortes teñen que dar froito. Para empezar, o euro só será estable mentre siga sendo un chollo para os bancos franceses e alemán. A débeda non vai haber maneira de pagarla. Os recortes seguirán afogando o crecemento. Agora mesmo non damos descifrado o que están dicindo. Ha de ser un barallete técnico-económico. Algo así como un mantra político. Algo que o Cian da P non consegue entender. Unha pena, porque neste intre Roy lle estaba cantando ás 40 o elemento de Lois. Sí, Lois será o que queira, pero mira que ten aguante. Este tipo chegou a FMI seguro.
ui, parece que se lle foi a man o ministro español. Sí, un pouco. É mellor que marchemos antes de que cheguen Draghi os demais e que non nos atopen con este marrón en riba. Roy! Que fixen? A Alemanha toleou. Torturou a Roy con ferrobrasa. Atouno, marcouno e afogouno. Non. Atouno, marcouno e humillouno. Matou a Roy. Non. Matou a Roy. E logo ia por min. Entón alguén pegoulle un tiro antes. Juro que é completamente certo. Que pasou aquí? Alemanha toleou. Marcou a Roy cun coitel o símbolo do euro. Como dis? Creo que non me invén. Atouno, marcouno e afogouno. A este elemento? Matou a Roy e logo ia por min. E entón alguén veu e pegoulle un tiro. A ver, vou non decir en voz alta porque quero terlo claro. Dis que a Alemanha ia matarte e entón alguén saiu na tua defensa e acabou con ela. É iso que dixete? Xuro que é completamente certo. A muller que está aquí tirada é a presidenta alemana. Ali está a sede do Banco Central Europeo, que é o brazo dereito do FMI. Estás me dicindo que unha muller que sacrifica a súa vida profesional e familiar, agora que chega a primeira ministra, grazas ao apoio dos sectores financeiros, secuestrou aos director do FMI para torturalo ata matalo? Este español é un mentireiro. Cuidado, Nicolás. Ti tamén recibiste da tua parte. Isto non é necesario. Baixemos as armas e arranxemos isto como políticos profesionais. Este tipo acaba de pedir un rescate para a banca do seu país, aproveitándose de todos nós. E como sabe que non vai poder pagar, quere acabar con todo. É un nihilista. Despois de Grecia e de Portugal, era do que menos me fiaba. Cometes un erro, Cristín. Se me acusa, non fai falta probas. Eso é o teu único argumento. Non o vou consentir. Se mandas a España, mato. Ei, acugade, non imos andar agora tiros despois do que levamos feitos juntos, non? Ei, acugade, como decimos a dar sobre que quero de Dinos e Alemania ia stairs, clowns to the left of me, jokers to the right. Here I am, stuck in the middle with you. Yes, I'm stuck in the middle with you, and I'm wondering what it is I should do. It's so hard to keep the smile from my face.